Os populares de Ribeira demandan melloras na rúa Mariño de Rivera. Levarán ao pleno ordinario deste mes de maio unha moción solicitando unha serie de actuacións nesta céntrica vía con gran importancia comercial. Nos este vindeiro pleno do mes en curso, do mes de maio, pois unha das iniciativas que presentamos é o arranxo e a posta en valor desta rúa Mariño de Rivera, unha rúa que agora mesmo é unha das principais arterias para os vehículos e, dende logo, é unha das principais rúas comerciais. Creo que non se atopa en bo estado. Dende o PP poñen en dúbida a capacidade do Executivo local para buscar financiamento co que acometer esta obra, despois de que deixaran sen executar as partidas de fondos europeos destinadas a reformas similares noutras rúas adxacentes na contorna da Praza do Concello. Entendemos que se non foron capaces de arranxar con fondos europeos estas veciñas da Praza do Concello, pois agora vaise a complicar todavía máis a búsqueda de fondos para facer este arranxo.